Pero se non estás enfadada con Gumball, con quen estás enfadada? Un neno do cole vai desexar non haber nacido. Wow. Non podes ir ao cole e pegar aos nenos que non che caen ben. Se somos violentos non somos millores que as bestas. Como aos lobos, osos ou águias. Que son animais bastante chulos, pero sabes o que dirían os animais sobre isto? Dirían... Que significa a violencia non é a resposta. Pero Non, vas a facer as paces con ese abusón coa axuda do teu irmán maior. A ver, primeiro quero que aprendas o que significa facer dano a alguén. son eu a quen... Non discutas! Queres empregar a violencia? Pois primeiro tes que aprender como fai sentirse a xente. Agarda, que? Pégalle. Rapaces, non o entendedes. Ai, no! Sinto dor, pero tamén pesar. Ai, non hai mellor solución para o noso problema. A violencia que se me inflixiu infundiume unha ira que só pode levar a máis violencia. Como vítima inocente síntome injustamente ferido. A violencia entrou nun círculo vicioso. Ves o que pasa cando te convertes en instrumento da violencia? Todos saen feridos. Non o entendedes, son eu a que está sufrindo abusos. Pois esquece todo o que che dixen. Imos esnaquizar ese tío! Veña, tío, os dous sabemos que iso só é unha pose. Sabía que picaría se facía algo dramático. Imos buscar unha solución de verdade.